A Xunta adianta novas estrategias para garantir a calidade de vida dos maiores co novo carné máis 65. Polo momento xa se enviaron máis de 60.000 documentos que se poden empregar en 700 establecementos. Os maiores galegos poderán desfrutar do novo carné máis 65, unha iniciativa da Xunta para ofrecer facilidades aos maiores que inclúe descontos e acceso a servizos culturais, de ocio ou sanitarios. Rueda sinalou que esta medida axuda a aproveitar as oportunidades de ter tempo para desfrutar un pouco máis da vida. O presidente da Xunta adiantou dúas estrategias sobre as que xa traballan e que verán a luz en breves. Unha para a prevención da soidade non desexada que incorpora a entidades sociais e administracións locais no esforzo, e outra para erradicar o chamado idadismo ou discriminación por razón de idade. Loitar contra outra palabra que agora se está poñendo de moda, que hai que combatila, que é o idadismo. Pensar que a xente, porque cumple anos, resulta que xa non hai que prestar atención en determinadas cousas, xa non son o obxectivo para cousas que... isto é cousa da xente desta idade. Haberá algunhas cousas que sí, que sexan para unha idade concreta, pero hai moitísimas que temos ese encasillamento en pensar que non, a partir de unha idade isto xa non interesa, esta xente xa non é interesante, todo o contrario. Estas actuacións sumaríanse a outras iniciativas xa en marcha para ofrecer os mellores servizos de lecer e aprendizaxe aos maiores galegos, incluindo estadías en balnearios, programas universitarios ou clases para dominar as novas tecnoloxías. Este carné, 100% gratuito, abrangue 700 establecementos espallados por toda a xeografía galega, se ben esta cifra podería ampliarse ata os 1000 ao longo deste ano. Nestes momentos, xa son máis de 600.000 persoas as que contan coa tarxeta na súa posesión para desfrutar dos beneficios incluídos. Telo moi en conta é loitar contra esa discriminación que a veces existe, que é silenciosa, que vai calando pouco a pouco e que é moi injusta, que é pensar que cando se van cumprindo anos deixas de ter dereitos que se teñen sempre, desde que se nace hasta que se morre. Por lo tanto, contra esa imos facer cousas tamén. Aí o que fai falta é que nos botedes unha man e que demostredes coas vosas ganas, coa vosa actividade, coas ansias por aprender, por moverse, por viaxar, por nunca estar quietos, que ese é o camiño.